¿Qué tal? Saludos, ¿cómo están? Muy buenos días. Ya saben todos ustedes que desde hace años la FP, la formación profesional, está íntimamente ligada, estrechamente conectada a las empresas. Es un reto el de encontrar empleo entre la población en general, pero especialmente entre los más jóvenes, y parece que la formación profesional pues brinda interesantes oportunidades en este sentido para acceder a ese mercado laboral. ¿Qué dicen las cifras? ¿Qué dicen los datos? Pues, por ejemplo, el Sistema Estatal de Indicadores de Educación 2021, este informe del Ministerio de Educación y FP, indica que aquí en Galicia un tercio de los jóvenes de 18 y 20 años tienen un título de FP. Las cifras, que son previas a la pandemia, también indican que de cada 100 gallegos de 18 años, 28 tenían un título de FP de grado medio y de cada 100 jóvenes de 20, 35 contaban con un título de grado superior. Otro dato importante también en relación a la formación profesional y la empleabilidad nos lo da un informe de Infoempleo ADECO, de oferta y demanda de empleo también en nuestro país en el año 2021, en este año que estamos a punto de finalizar, indica que la formación más solicitada en las ofertas de empleo durante el año 2020 fue la FP. Se queda en un porcentaje que supera el 41% frente a la universidad, que roza prácticamente llega al 34%. ¿Cuáles son los mayores atractivos de la formación profesional, de la FP? ¿Cuáles son sus particularidades? ¿Qué papel juega en esto de la empleabilidad? Bueno, pues de todo esto vamos a hablar en este encuentro digital que hoy les ofrecemos desde aquí, desde la redacción central de La Voz de Galicia, un encuentro que pueden seguir a través de la página web de La Voz de Galicia, a través de su página de Facebook y también a través del canal de YouTube. Vamos a hablar con administración, vamos a hablar también con centros educativos y también con empresas, así que absolutamente todas las patas de la mesa. Radiografiamos la formación profesional en este encuentro, para el que contamos con la presencia del vicepresidente de la Diputación de Ourense, César Fernández. ¿Qué tal? Bienvenido, buenos días. Hola, buenos días. Gracias. Gracias por acompañarnos. Francisco Vázquez es el vicedirector del Centro Integrado de Formación Profesional La Carballeira de Ourense. Bienvenido también. Hola, buen día. Muchas gracias. Patricia Cabo, responsable de Recursos Humanos de UNVI, Unidad de Vehículos Industriales. Gracias también por acompañarnos. Buenos días, gracias por invitarme. Muy buenos días a todos. Lo dicho, pueden seguir este encuentro digital, esta sesión, en esta mañana, a través de la página web de La Voz, a través del Facebook y también a través del canal de YouTube. Nos detenemos, si les parece, en primer lugar, en esa estrategia de empleabilidad, en pues el papel que juega en todo esto la formación profesional, la FP. Quiero una primera impresión. Si les parece, escuchamos primero a empresas, a los centros educativos que forman a esos jóvenes, a esas personas, y después también a la administración, que tiene mucho que decir. ¿Dónde reside el éxito y qué evolución se ha visto del papel que ha jugado, que ha cumplido, vicedirector, la FP, y el papel que está cumpliendo? Bueno, eu creo que o éxito reside basicamente cando as administracións deciden cambiar aquela FP1 e FP2 que tiñamos antes, que viña a ser como unha especie de continuación da EGB, na que se lle daba unha cultura xeral. Os rapaces tiñan asignaturas de matemáticas, de física química, etcétera, etcétera, e outras asignaturas que eran de formación profesional. Cando se cambia da FP1 a FP2 ao que se chaman agora os ciclos formativos, estes ciclos formativos están enfocados exclusivamente á formación requerida por as empresas. Todos os módulos que se chaman agora están enfocados á demanda que chega do mundo empresarial. E creo que aí radica o éxito principal da formación profesional, de cando as administracións escoitaron o que o sector productivo demandaba con respecto a mão de obra especializada. La FP, a formación profesional, Patricia, é sin dúbida un bastón ao que agarrarse. Dio o vicedirector que a FP enfocouse directamente ao que se demandaba desde a parte empresarial. Coincides? Sí, yo pienso que hay un cambio importante y que todavía tiene que mantenerse. Es tremendamente importante que la formación profesional se adapte a los grandes cambios que tiene el mundo de la industria, de la empresa, el mundo de la tecnología. Formar perfiles cualificados que tengan su empleabilidad cuando terminen su formación. Y si ese camino, si esa sinergia existe, sí va a haber una gran salida profesional para esos perfiles que se están formando. A mí me parece muy importante la especialización en los módulos que se demandan, que tienen salida profesional, y sobre todo yo valoro mucho la formación profesional, o el mundo empresarial valora mucho la parte práctica. La integración en la empresa es fundamental, fundamental. Que valoran desde a administración? Tamén decía agora o
o vicedirector, vicepresidente, que a administración tamén escoitou. Sí, por suposto, que iso é fundamental. Eu creo que un dos éxitos da FP é precisamente tamén ter por parte da administración esa sensibilidade de escoitar e adaptarse a cales son as necesidades e as realidades novas que temos no ámbito educativo e na necesidade do mercado laboral. Eu apuntaron tanto Francisco como Patricia 3 cuestións que eu creo que son as fundamentales e ao final coincido no diagnóstico. De onde provén o éxito da FP? Pois dunha banda eu creo que dá claramente de escoitar a empresa, desa conexión co mundo empresarial, da educación co mundo empresarial, despois da especialización, decíalo, esa palabra é tamén fundamental, e eu vou a introducir unha palabra tamén que para min é un elemento diferencial do que ten que ver coa formación profesional e, por exemplo, co outro ámbito formativo superior que é o da universidade, que é a palabra flexibilidade. A formación profesional ten unha flexibilidade e unha capacidade de adaptarse e de permeabilizar determinados cambios que hai na sociedade e no mundo da empresa que ás veces na institución universitaria é moi complexo levar a cabo ou ter esa flexibilidade ou esa capacidade de adaptación. Entón, para min, eses son os piares fundamentais sobre os que se asenta o éxito da formación profesional. Evidentemente, un éxito que despois se refrenda coa realidade do mercado laboral. Estamos nos datos de empregabilidade importantísimos, creo que está nun entorno dun 80% aproximadamente a empregabilidade dos alumnos de formación profesional. Entón, claro, eu creo que a día de hoxe temos suficientes ferramentas para dicir que o camiño que está seguindo a formación profesional en Galicia é un camiño importante, ben enfocado e que nos fai de algún xeito tamén converxer con outras nacións europeas que apostaron xa dende hai moito tempo pola formación profesional. Por exemplo, todo o mundo pon como exemplo a Alemanha, como exemplo de sociedade desenvolvida, de sociedade con unha capacidade, cun mercado laboral flexible e capaz de adaptarse aos cambios da sociedade. En Alemania, dende hai moitos anos, son moitos máis os alumnos e alumnas que optan pola formación superior na formación profesional que na universidade. Aquí, en España e en Galicia, concretamente, estáse a operar tamén ese cambio. Cada vez son máis o número de alumnos e alumnas que optan pola formación profesional no canto da universidade. En todo caso, eu creo que teñen que ser, e así o son tamén, formacións e ensinos complementarios, que para nada hai que establecer tampouco unha dicotomía entre formación profesional e universidade, pero, bueno, esas, para min, dende o meu punto de vista, e creo que dende o punto de vista da administración, son os elementos clave que definen o éxito da formación profesional. Non é que a diferencia sea moi ampla, non? Pero decía ao inicio, en relación a ese informe de ADECO, que no 2020, ano pasado, a formación máis solicitada foi a da FP, non? Superando o 41%, a universidade quedouse en torno ao 33, casi 34%. Ten esa capacidade, vicedirector, teño eu que preguntar a vostede, non? Como representante neste caso do ámbito educativo, esa versatilidade, esa flexibilidade para ademais seguir, non? No futuro, porque vai ser así, ten que seguir adaptándose. Sí, no, efectivamente, é un pouco retomar o que decía Silvia antes. Temos esa algo que digamos que se estableceu que antes na FP antigua non era obrigatorio, como son as prácticas en empresa, ahora son obrigatorias. E esa é unha membrana moi porosa entre o mundo docente e o mundo empresarial. É un feedback que se establece tanto entre as empresas e o mundo docente para adaptarse. Eles fannos chegar, cando temos os alumnos nas empresas facendo esas prácticas, eles fannos chegar ás súas necesidades, no que eles están avanzando hacia un lado, e que nos recollemos iso e tratamos de reformar os currículos dos docentes e adaptalos precisamente a esas necesidades, non? Temos esa grande ventaxa de que ano a ano, ano a ano, curso a curso, podemos recoller todas esas necesidades que nos chegan das empresas cada vez que os nosos alumnos están ali. Esa colaboración entre ámbito educativo e ámbito productivo, Patricia, Francisco, en que se traduce? En que casos, en que experiencias? Bueno, tradúcese basicamente nunha adaptación rápida ao que demanda o sector productivo. É un pouco o que comentaba César con respecto á universidade. A universidade costa yo mellor un pouco máis moverse e adaptarse a esas necesidades que se moven con tanta rapidez no mundo empresarial, nos sectores productivos. E nós estamos vendo de primeira man, porque, ademais, os ciclos formativos teñen unha duración de 2 anos, como moito. É dicir, que estamos vendo, podemos enviar ao sector productivo ao noso alumnado cada 2 anos recollendo todas esas demandas que nos fan chegar as empresas.
Sí, importante, porque eses perfis rapidamente se adaptan a desenvolver tarefas na empresa, ademais de poden formarse prácticamente, é dicir, que eles poden empezar a desenvolver certas tarefas e teñen un desenvolvimento ascendente no tempo. Son tan especializados os módulos que cando chegan, o máis importante é que cando alguén non ten experiencia profesional, esa adaptación ao que é o mundo da empresa, ao mundo dunha oficina, ao mundo do traballo, que é totalmente diferente ao mundo educativo. É moi importante esa adaptación para a xente que se incorpora no mercado laboral, esa práctica é fundamental, e despois a rápida inmersión dentro da empresa. A integración é moi boa. Haberá marxen para mellorar, non? Nesa relación educativo-productiva, como ainda se pode exprimir máis? Sempre tendo moito contacto. A mí pareceme fundamental ter moito contacto entre os tutores que estén na empresa e os tutores que estén no centro formativo. Que haxa moita comunicación é fundamental, tanto para a mellora dos currículums formativos como para os posibles integracións no mercado laboral deses alumnos no corto ou no medio prazo. Nos temos varias experiencias de formación de FCT, o que é a formación das prácticas tradicionais, da formación dual, e todo require o compromiso de todas as patas, por unha parte dos profesores e por outra parte dos tutores da empresa, para que sexa un éxito. Estreitar esa comunicación, non? Esa colaboración, coincide? Sí, totalmente. Sí, aparte das dúas que mencionaba Silvia, é dicir, o que é a formación en centros de traballo, o que chamamos FCT, e a formación profesional dual, tamén se desenvolven proxectos de innovación na formación profesional na que normalmente se busca ou se ten o asesoramento do mundo empresarial. Cada ano a administración recolle que pode haber necesidades de proxectos de innovación levados a cabo desde os centros educativos coa colaboración do alumnado, evidentemente é primordial, ademais, pero que sempre vamos ter neses proxectos de innovación, e a máis é obrigatorio así, ao mundo empresarial respaldándonos, non? De cara a que o que fagamos neses proxectos de innovación recollan esas necesidades, insisto, que chegan do sector productivo. Parece que a Unión, vicepresidente, neste caso, que todo conxuga ben, non? Administración, empresas, educación... Sí, por suposto, e eu creo que esa é a clave do éxito e ten que ser o camiño a seguir explorando. Neste caso, a administración, o que lle toca é escoitar, é dicir, estar en permanente contacto tanto co que é o ámbito académico, educativo, como coa propia empresa para escoitar as súas necesidades e ser capaz de transformar esas necesidades en medidas de aplicación que posteriormente redunden nunha mellora tanto da oferta educativa como do propio mercado laboral. Pero comentábano antes, eu creo que é fundamental, dicía o Francisco, a capacidade que ten a día de hoxe a formación profesional, por exemplo, dentro desa especialización, de ir sacando diferentes graos cada 2 anos, ou titulacións que se van modificando en función da necesidade das especializacións concretas. Claro, eso é produto dun diálogo permanente entre administración educativa e empresa. E nese sentido, tamén a toda a parte, digamos, que nos corresponde artellar as ferramentas políticas para desenvolver un sistema educativo que teña funcionalidade e que dé resposta ás necesidades da sociedade, para nós é fundamental escoitar, é dicir, estar permanentemente atentos ao que demanda a sociedade, ao que nos demandan no ámbito de empresa, ao que demanda o propio ecosistema educativo, é dicir, os centros educativos, e conxugar todas as medidas necesarias para satisfacer esas necesidades. Vou poñer un pequeno exemplo do que entendo que ten que ser esa comunicación, non? Falaremos posteriormente, seguramente, do Centro de Innovación de Formación Profesional en Ourense. Eu creo que isto é un exemplo para poñer como precisamente esa forma de traballar de abaixo arriba, non? Porque aquí foi no momento no que o presidente Manuel Baltar decide apostar por traer ese Centro de Innovación da Formación Profesional á provincia de Ourense, foi precisamente porque a través do diálogo coa empresa e do diálogo con todo o tecido e os axentes socioeconómicos da provincia, dicen, hai que apostar forte por esta ferramenta, polo Centro de Innovación na Formación Profesional. Entón, eu creo que esa é a forma de que as cousas funcionen e de que salgan ben, ter unha administración
administración responsable que escoite a sociedade e que seña quen de articular as medidas para poñer en riba da mesa poder satisfacer todas as necesidades que se plantexan dentro dos diferentes eidos productivos. E chegaremos, afondaremos ao longo deste encontro digital nese centro de innovación. Mencionaba, creo que era Patricia, FP Dual, é unha das formas, non, dos exemplos desta aproximación práctica, como dicíamos, dos centros educativos, da formación profesional ás empresas. Que exemplo nos podedes contar? Que casos prácticos vos tedes? Nos hemos tido 7 promocións en simultáneo. Penso que hemos sido a segunda empresa en Galicia e a que máis alumnos de FP Dual ha tido. Vino a pandemia un pouco a descolocarnos a situación actual da FP Dual, pero nós desde o 2013 hemos feito unha promoción cada ano, eran ciclos de 3 anos, por tanto, tiñamos en simultáneo alumnos de primeiro, de segundo e de terceiro. A nosa experiencia é moi positiva, porque para nós poder desenvolver e axudar a ter perfiles cualificados, que é o que nos vamos a necesitar na nosa demanda de candidatos, é fundamental. Nos permite adaptar, primeiro que comentaba antes, esa inmersión ao mundo do traballo, que cando non tes experiencia laboral é importantísima, conseguir integrarte nun entorno totalmente diferente do que estás acostumado e despois conseguir desenvolver eses coñecementos compartidos cos tutores que teñen no centro educativo para non ser unha experiencia moi boa. Evidentemente, todavía queda camino por andar. As dificultades que máis encontramos, por exemplo, han sido que non hai unha grande demanda por parte dos alumnos. Por exemplo, nós, para facer esa selección, por así decirlo, de alumnos que se quixeran apuntar ao módulo de formación profesional dual de carrocería, que era a nosa, tiñamos que facer un grande esforzo entre o centro educativo e a empresa. Non había unha grande demanda por parte dos alumnos todavía. Era algo como novo, que todavía, tiña certo medo a esa nova vertente da formación. E despois, a formación profesional dual son prácticas remuneradas e teñen un custo elevado que non ten subvencións ou axuda por parte da administración, e que tamén é unha cousa bastante importante para que as empresas consigan ter máis alumnos e implicarse con constancia e no tempo, permanecer no tempo neste proxecto. As axudas suelen ser importantes. Desde o Centro Integral de Formación Profesional que representas, Francisco, como valorades? Vos, como está a funcionar a FP Dual da que fala Patricia? Pois, un pouco o que di ela. Ás veces tamén depende, eu creo, que do tipo de ciclos, porque hai ciclos que son a mellor máis vocacionais que outros, pero un pouco tamén o que di ela, é un medo ao descoñecido, non? É unha variedade, variedade da formación profesional que se está a impartir desde aí relativamente pouco. Está crecendo cada vez en máis centros en Galicia, pero non é ainda maioritaria. Entón, a xente un pouco como que lle bota un pouco para atrás, non? Que non sabe ben, e iso que é, como di ela, é unha formación profesional remunerada. Eles, mentras están ali na empresa, eles están recibindo unha remuneración por parte da propia empresa. É dicir, non é a administración quen achega eses cartos, non é a propia empresa que os forma, parte da formación. A diferencia do que falábamos antes da formación en centros de traballo, que son as prácticas, non, para entendernos mellor, que o alumnado non recibe ningún tipo de remuneración, pero aí sí, na FP Dual sí que recibe unha remuneración e a cargo exclusivamente da empresa. Entón, pois non sei, nós, por exemplo, temos formación profesional dual nun ciclo de cuidados auxiliares de enfermería e tamén en ciclos de informática. E, non se dá demasiada reticencia, non? Normalmente hai xente, ou as empresas... Hai demanda, non? Adoitan ter xente para... Pero creo que a mellor quizá unha cousa máis como vocacional, non sei, que a veces a xente... Sí, é certo que aí a motivación dos alumnos é moi importante. Vos non notades, non? O que comenta Patricia, igual que hai que empurrar un pouco máis. Non, no noso caso non. Nos ciclos que temos de formación profesional dual... Que serían estos que mencionas, non, Francisco? Sí, porque, ademais, cuidados auxiliares de enfermería é un ciclo formativo que ten moitísima demanda. Nos, de feito, temos 3 modalidades distintas, o de ordinario, para adultos e dual. Ten moitísima demanda, porque tamén é un ciclo formativo que ten moita saída. Que pode estar fallando? Como se pode mellorar? Neste caso, pois eso, non? Ofreces esta posibilidade, a chegar directamente aos alumnos a un mercado laboral remunerado.
bueno, certamente relativamente recente, non? Tamén, tal e como di Francisco. Sí, non... Claro, eu creo que quizáis neste caso pois o que compre por parte da administración é precisamente por facer pedagogía da existencia da formación profesional dual, das súas características, das súas bondades, é dicir, ao mellor pois dedicar tamén recursos a propia promoción da formación profesional dual para que a xente a coñeza e perda ese medo descoñecido do que falabades, que sí que evidentemente é un factor fundamental. Hoxe en día, eu creo que sempre, porque forma un pouco parte da natureza humana, que somos, pois eso, por natureza moi determinados a aquelo que coñecemos e a sentirnos estar na nosa zona de confort, sentirnos con certa seguridade nos nosos itinerarios formativos ao longo de toda a nosa vida, e claro, cando de repente irrumpe unha ferramenta como a FP Dual, que aquí irrumpe, pero que leva xa consolidada en outros países europeos durante moito tempo, pois, de algún xeito parece que é algo que sempre pois desperta certos recelos, ou máis que recelos, incertidume, o feito de non saber exactamente en que pode consistir, se realmente ao final vai a ser positivo para min, vou a conseguir insertarme no mercado laboral ou simplemente o mellor estou, pois, non quería decir perdendo tempo, pero ter esa sensación de que non vas a conseguir o mellor obxectivo que te están propoñendo. Bueno, facer pedagogía por parte da administración, porque ademais, hoxe en día xa temos datos, e os datos avalan o funcionamento da formación profesional dual. Polo tanto, eu creo que é unha cuestión de que a xente coñece eses datos e se conciencia da importancia da aposta pola formación profesional dual. É algo que chegará, non? Eu penso que é exixente para os alumnos, é dicir, ti tes que compaxinar o que é o estudio normal do teu temario que xa fas que xa tes cando estás no ordinario, por así chamalo, que tes que compaxinalo co traballo. O traballo ten uns horarios, ten unha dedicación, é un tempo, entonces é exixente, un módulo exixente onde curso a curso tes que ir aprobando e tes que compaxinar a parte dos estudios coa parte do traballo e tes que aprobar as dúas vertentes, o que fas nun sitio e o que fas en outro, entonces é exixente, pero os resultados están aí. Eu estou convencida de que cualquier proceso de selección que teña na mesa un currículum dun FP ordinario, dun FP dual, a FP dual ten ventaxa porque xa ten unha inmersión moi grande na empresa. Entón, ten unha bagaxe que nun currículum está dando unha experiencia que é o que está a exixir o mundo empresarial moitas veces a xente xoven, que teñan certa experiencia. Eso a FP Dual xa cho dá. Entón, é moi importante. Eu penso que é un camiño de futuro. Coincides? Sobre todo, bueno, no vosso caso tedes outra experiencia, non? Da que conta Patricia, pero que sí, probablemente a FP Dual aporte moita satisfacción ao mercado laboral, aos nosos mozos, especialmente. Sobre todo aí... Tamén un pouco depende das familias profesionais, non? Hai familias profesionais que efectivamente son moi específicas, necesitan un personal, digamos que con unha serie de destrezas moi concretas. Esa vocación, non? Da que falabas. Non, máis que nada, mira, por poñerche un exemplo, na familia a que pertenezo eu, que é de control de calidade, non? Son un laboratorio de análisis e control de calidade. Ese control de calidade establecese en moi diversos campos, tanto desde o punto de vista químico, como físico, como microbiolóxico e biotecnolóxico. Es decir, estes alumnos teñen toda esa formación. Entón, claro, os sectores aos que os podes derivar van desde un laboratorio clásico ou a investigación, pasando por automoción, que sería o control de calidad de tipo físico, a temas de microbiología e biotecnoloxía, non? Claro. Entonces, ás veces, neses campos, encontrar unha empresa que che ofreza unha formación en todos esos campos é complicado, porque evidentemente en automoción non van facer ensaios biotecnolóxicos e microbiolóxicos, non? Entón, digamos que hai determinados campos e determinadas ramas que sí que a formación profesional dual é o que decía, bueno, creo que che estiven chamando Silvia todo o rato. Patricia. O que decía Patricia, que é dicir, a empresa xa lle ofrece unha formación moi ampla dentro do campo profesional que les van desempregar. Entón, aí a formación profesional dual, desde logo, ten unha grande ventaxa sobre a formación profesional ordinaria. Noutros campos, quizá, no que se diversifica máis o coñecemento que ten que adquirir o futuro, digamos, que profesional, é máis diversificado, entón, claro, é moito máis difícil encontrar ese tipo de empresas que che poidan ofrecer todos eses, digamos, que sectores ou campos ou que o alumno necesita para desenvolver no futuro a súa labor profesional.
Claro, no noso caso asumíamos todo o ciclo, é dicir, os 15 alumnos do ciclo eran integrados na nosa empresa, entón é cando encontramos dificultades. E que é certo que na propia FP Dual hai como opcións diferentes nas que podes facer todo o ciclo e tamén hai unha opción de que no segundo ano pasen 6 meses na empresa, nos o hemos feito tamén con automoción e a verdade é que o resultado ha sido moi bon e están traballando con nós. Sí. Bueno, en Ourense, xa mencionaba o vicepresidente da Deputación, hai que falar, non? Neste ámbito, neste marco deste Centro Galego de Innovación da Formación Profesional, explicabas aí un Sintres que é un exemplo, non? De como se debe traballar ata chegar aquí. Que expectativas, sobre todo, hai xeradas con esta iniciativa? As expectativas son moi positivas porque foi unha aposta moi importante. Estamos a falar de un centro que a aposta do Goberno provincial e do presidente da Deputación neste caso foi a unha chega de 5 millóns de euros para levar a cabo a obra do Centro Galego de Innovación da Formación Profesional, que estamos a falar dunha cantidade moi importante para unha administración como unha Deputación provincial en este caso. Isto todo obedece de algún xeito pois tamén a dicía antes, a escoitar un pouco a sociedade, os axentes socioeconómicos e tamén a desenvolver un plan, un modelo, un plan de mandato. O plan de mandato establecía intentar abrir un novo modelo productivo dentro da provincia, nese sentido levanse dado pasos ao longo deste tempo, pois estamos a falar dunha provincia na que conflúen unha serie de elementos que poden permitir levar adiante esa apertura cara a un novo modelo productivo. Pois por poñer un exemplo, temos a Tecnópole, que é unha concentración de emprego tecnolóxico importantísima, probablemente a máis importante do noroeste peninsular. Temos tamén o edificio Provincia Intelixente, que se desenvolveu por parte da Deputación de Ourense en colaboración coa Fundación da Banca. Temos tamén, pois, de algún xeito ubicadas xa en este edificio Provincia Intelixente e en outros puntos da provincia de Ourense as empresas punteiras do sector tecnolóxico, despois en combinación coa propia universidade tamén, pois, con titulacións punteiras, como pode ser o caso da enxeñería aeroespacial. En definitiva, estás intentando abrir a provincia de Ourense cara a ese modelo productivo de alta tecnoloxía e de empregos de un alto valor engadido, e nese sentido, pois o que estamos a facer coa aposta polo Centro da Innovación da Formación Profesional pois é continuar aumentando a carga de emprego en estes sectores dentro da provincia. A pretensión final é eso, continuar aumentando a carga de emprego nestes sectores e modificar un pouco o modelo productivo e introducir tamén a innovación, que é unha cuestión fundamental nos sectores que tradicionalmente son punteiros na provincia de Ourense, nos sectores primarios, nos sectores máis básicos, que tamén conlevan a necesidade dunha componente de innovación, e todo isto se quere vehiculizar a través dese Centro Galego de Innovación da Formación Profesional, o que pretende é, pois dentro do ámbito da formación profesional, aportar máis coñecemento e máis investigación. É dicir, a formación profesional moitas veces, dentro do que o centro educativo, pois ten que cumplir cuns plans e cuns obxectivos de inserción laboral e demais, que deixan a un lado todo o que é a parte da investigación, de desenvolvemento, de innovación, e iso é o que pretende aportar este centro, é dicir, convertirse nese banco de ideas e de investigación que surta posteriormente a todo o tecido da formación profesional en toda Galicia, e evidentemente que isto redunde tamén nesa apertura de novo modelo productivo na provincia de Ourense. Bueno, vai ser todo un referente, sen dúbida un trampolín desde ali, desde Ourense, por este lado. Que creen que vai aportar este proxecto? Eu creo que moito. Casualmente estou, digamos, que colaborando nun equipo de diseño, sobre todo na parte que, bueno, o centro vai ter un laboratorio de físico-química e biotecnolóxico. Bueno, estou inmerso no asesoramento de cara ao diseño do laboratorio e ao equipamento do laboratorio, non? E, de feito, estáse traballando xa cunha dotación de equipamento punteiro, un pouco de cara ao que dicía César, non? De que as empresas, digamos, que poidan verter ideas aí, que nós poidamos desarrollar esas ideas en colaboración con eles, que evidentemente vai ter que ser así, en colaboración estreita. É outro dos modos en que, como decía Patricia, se establecen sinerxias, non? E a partir de aí, todo ese coñecemento que se poida sacar de aí, tratar de, un pouco despois, tamén distribuílo ao resto do mundo docente, non? Que, digamos que, bueno, sacar
toda esa cantidade de demanda de coñecemento que poidan ter ou que podamos sacar desde as empresas que nos poidan plantear desenvolverás ali e que, bueno, sácalo de cara a docencia, non? Tamén un laboratorio de ideas, claro que sí. Sí, sí. Ese é o inicio de absolutamente todo. Patricia. Sí, a mí parece moi importante o que comentaban César e Francisco, é dicir, o tema de que as empresas podan facer proxectos innovadores compartidos con un centro de formación pareceme fundamental, é algo que xa existe a outro nivel en outras provincias galegas e pareceme non como formación profesional, pero mellor con algunha universidade, pareceme algo moi importante para o desenvolvemento do tecido industrial de Ourense. Logo eu penso que ter esas áreas tecnolóxicas innovadoras na nosa provincia con personal moi cualificado nos vai a permitir un crecimento do tecido industrial económico da provincia. Debería ser unha chamada a unha inversión por parte das empresas para que ubiquen as súas estruturas cerca de onde van a ter os profesionais que podan dar servicio a esas empresas. As miñas expectativas pasan por aí. Sobre todo porque, vicepresidente, claro, o nicho de emprego que se abre, non? O horizonte no ámbito tecnolóxico, tendo en conta que ademais hai empresas de referencia na provincia, bueno, fan ainda máis necesario, non? Esta aposta que fan desde a... Sí, por suposto, e dicía antes, non únicamente, digamos, no que en traballar para desenvolver esa apertura de novo modelo productivo cara ao sector tecnolóxico, sino tamén introducir a innovación nos sectores xa existentes, que eu creo que tamén é unha das pezas fundamentais e do espírito fundamental deste centro, porque, ao final, estamos nunha provincia cun sector primario cunha potencialidade tremenda, pero que o sector primario tamén precisa innovación e precisa que, dende as administracións, pois nos volquemos en investimento para traballar en innovar e en desenvolver técnicas que fagan máis productivo o sector primario. E, é dicir, isto todo é, de algún xeito, pechar un círculo virtuoso para conseguir dinamizar e potenciar todos os sectores productivos da provincia. O espírito do Centro de Innovación da Formación Profesional é ese, precisamente, actuar como ese centro que recolle a sensibilidade e a necesidade do sector empresarial e dentro do propio ámbito educativo, facer a parte, como dicía antes, que está un pouco máis alonxada do que o día a día dunha escola, que toda a parte de investigación, de innovación e demais, e despois eso poñelo ao servizo da escola para transmitirlo dende os centros á sociedade. Entón, esa é a clave, e nese sentido eu creo que se abre un escenario moi importante para o desenvolvemento de todos os sectores productivos da provincia de Ourense. É importante, ademais, isto que menciona, porque eu teño por aquí, non? Que entre outros piares deste centro de innovación está a realidade virtual, a impresión 3D, a industria 4.0, biotecnoloxía, bueno, isto que é importantísimo para o futuro, para o presente, pero tamén para o futuro, pero, claro, isto que mencionaba, vicepresidente, o sector primario, ligadísimo a Ourense, a toda Galicia, probablemente achegarlles, non, aos produtores, tal como dicía, maiores, menores, e amosarlles que a innovación pode chegar tamén ao seu día a día, non, a súa actividade. E que, ademais, a innovación ten que convertirse en un elemento fundamental do desenvolvemento e da potenciación do seu negocio. O negocio tradicional non pode estar de costas á innovación, nin de costas á nova realidade. Os sectores primarios e os sectores productivos máis básicos, pois a clave do seu éxito vai estar, evidentemente, sempre na calidade do produto, pero iso xa ven de seu no caso da provincia de Ourense, porque xa cho aporta a terra, o entorno, e, digamos, os produtos do sector primario xa están, afortunadamente, nun entorno privilexiado que fai que a calidade este de algún xeito garantida, pois, oye, temos que tamén introducirnos no ámbito da innovación e que esa innovación posibilite que o noso produto sexa moito máis competitivo. Entón, eu creo que eso, ao final, pois tamén hai que operar un certo cambio de mentalidade na sociedade para trasladar que non podemos dar as costas á innovación e temos que estar sempre á vanguarda en todos os sectores. E, nese sentido, esa é unha mensaxe que tamén, a través deste centro, pois creo que vai a chegar e calar fondo na sociedade. E como está calando este centro, as expectativas que se están xerando, as sensacións que se comenta no ámbito educativo, no ámbito empresarial, do que pode, bueno, pues, chegar a xerar este centro de innovación da formación profesional? De momento, con cautela e precaución, non temos moita información, estamos a espera de que o proxecto avance para poder formar parte del. Nos gustaría moito, eu penso que é moi importante o que comenta César, é fundamental as empresas, sexan do sector que sexan, están en constante desenvolvimento, non podes quedarte atrás. É unha formación continua que ten que existir sempre, e para iso ten que haber un investimento en innovación e desarrollo, sempre.
No ámbito educativo xa nos contaba o vicedirector que el, claro, ten ademais, bueno, ese papel, non? Un pouco claro, aí directo. digamos que un pouco me falta perspectiva, non? Ao estar aí metido aí dentro. Desde o posicionamento máis subxectivo tamén nos vale. Pois, bueno, creo que é un dos puntos que falábamos antes, non? Da axilidade que ás veces mostra a administración con respecto a dar respostas ás necesidades tanto da sociedade como do entorno productivo. Bueno, a provincia de Ourense, pois desgraciadamente non é unha provincia que sexa punteira, pois comparada con outras provincias de España, pois a nivel industrial, non? Que temos, como decía César, un sector, bueno, pois primario, pois consolidado e potente, pero noutros sentidos quizá non tanto, non? Entón, pois, bueno, desde logo, desde o punto de vista do sector educativo, e supoño que tamén do empresarial, que se fagan iniciativas deste tipo, pois, e sobre todo en provincias como a de Ourense, que nos parece tremendamente positivo. Servirá de palanca, sen dúbida, non? Haxa máis ou menos empresas punteiras na provincia, seguro que, bueno, de un motor tractor, porque a empresa parece que está aí a expectativa de querer tamén participar, o ámbito educativo desexando formar parte deste facendo xa, tal e como nos contaba Francisco, polo tanto, bueno, pois as expectativas, tal como comentábamos, vicepresidente, son altas. Pioneira tamén a provincia neste senso, non? Coa aposta 65 millóns de euros, non? Dábamos unha cifra importante, 5 millóns de euros. 5 millóns de euros. Sí, claro, unha cifra, un esforzo importantísimo e evidentemente estamos a falar dunha infraestructura que vai a ser referencia en Galicia, porque estamos a falar do Centro Galego da Innovación na Formación Profesional, é dicir, non se queda no ámbito provincial, por suposto, nos queremos que sexa unha palanca de desenvolvemento para a provincia de Ourense, pero é un centro que vai a transferir coñecemento a toda a sociedade galega, polo tanto é un centro que trascende un pouco tamén o que son as propias fronteiras da provincia, pero que eu estou certo de que marcará un antes e un despois no que é a realidade do sector productivo da provincia. E por dar un dato tamén, que ás veces pois sí que é certo que a provincia de Ourense en moitos casos quizáis non destacaba tradicionalmente por un alto emprego tecnolóxico ou por implantación e instalación de empresas de alto nivel tecnolóxico, pero hoxe en día, por exemplo, no sector das TICs, por poñer un exemplo, a través do edificio Provincia Intelixente e de Tecnópoli e de outros polos de atracción de empresas deste sector que hai na provincia, temos prácticamente o 95% das empresas máis importantes a nivel nacional e internacional teñen implantación xa na provincia de Ourense, que isto é un dato que probablemente se descoñece, pero que hoxe xa é unha realidade, é dicir, que de algún xeito está operando esa apertura cara a un novo modelo productivo tamén e que resulta a provincia de Ourense atractiva tamén para este tipo de empresas. Entón, a administración, neste caso a Deputación, o que lle corresponde pois é crear e facilitar ese ecosistema, que foi unha cuestión que o presidente da Deputación introduciu xa no plan de mandato da 19-23, que era a creación dese ecosistema favorable para atraer empresas de alto nivel tecnolóxico e para transferir tamén coñecemento á sociedade para desenvolver os sectores productivos tradicionais. Entón, obedece todo tamén a unha estrategia e a un plan, digamos, prefixado cando se inicia este mandato da 19-23. Cales dirían, xa para ir rematando, que son os grandes desafíos? Adaptarse, como dicíamos, aos novos tempos, a FP ten características para facelo, tamén nos diferentes currículos que se vayan definindo as necesidades, sobre todo desde o ámbito educativo. Francisco. Sí, desde logo, que a axilidade sea máxima, é dicir, que tanto o sector, digamos, docente, non, como a administración sean o suficientemente rápidos de cara a establecer, porque a veces hai titulacións que non existen e que se produce unha demanda desde o punto de vista empresarial de unha mão de obra cualificada que non existe. E agora, por exemplo, en que ámbitos podería estar facendo? Que é o máis demandado o que xa queda un pouquiño... Home, pois no que decía, nós estamos a vivir, somos centro de referencia en informática, na familia de informática e comunicacións, estamos vendo que ten un tirón enorme o sector de TICs. O noso alumnado estáse prácticamente rematando, estáse empregando. O sector, por exemplo, o biotecnolóxico, por iso se está desenvolvendo ali no centro, é un sector que tamén ten un crecemento, que está tendo un crecemento espectacular, non?
Entón, bueno, que esa xaxilidade, eses movimentos rápidos de cara a adaptarnos ao que o sector empresarial nos pide e que se está producindo, ademais. Para nós o que decías ti, o gran reto, non? Que nos sigamos adaptando rapidamente ao que nos están pedindo desde o sector productivo. Senón, non ten sentido xa o que temos. Eu secundo totalmente o que comenta Francisco, a maiores diría esa integración, que todas as patas estén sempre presentes nese centro de formación, que este, evidentemente, a administración, a educación, o sistema educativo, que tamén está a empresa para conseguir ese objetivo conxunto que temos. Entón, que a comunicación sempre é importante e que todas as patas estén integradas. E, vicepresidente, cales diría que son esos grandes desafíos, sobre todo nesta materia, porque falar de FP, tal e como estamos a comentar, é falar de emprego, non? En este caso na provincia de Ourense. Sí, pois un pouco volvendo ao que dicíamos ao principio, eu creo que o futuro pasa por non perder de vista o que teñen sido as claves do éxito da formación profesional, entre elas, dicíamos, a especialización, flexibilidade e contacto permanente coa empresa. Son os piares fundamentais que garantiron durante todo este tempo o éxito da formación profesional e que hai que seguir e desenvolver de un modo máis fino e máis agudo, se cabe, é dicir, agudizar esa capacidade de escoitar as demandas de empresa e ter tamén multiplicar a axilidade a hora de dar resposta, e esa é a clave do éxito. Dicía Francisco, fracasaría o sistema no momento no que non tivese a capacidade de dar esa resposta áxil, porque ao final, se perdes esa capacidade de dar unha resposta áxil, pois xa non vas a satisfacer a necesidade do sector productivo e, polo tanto, vaise producir un corte nesa empregabilidade que ao final é unha das cuestións fundamentais tamén da acción formativa da formación profesional. Entón, eu creo que a clave pasa por non perder de vista que a estrategia e o éxito da formación profesional pois parte destas tres premisas, da flexibilidade, da especialización e do contacto coa empresa. Bueno, pois a seguir traballando desde a administración, desde o ámbito educativo, desde as empresas, para que o éxito da formación profesional continúe, para que, bueno, pois o nivel de emprego continúe nestes niveis. Grazas aos tres por acompañarnos, éxitos tamén a ese Centro Galego de Innovación de Formación Profesional en Ourense. Patricia Cabo, responsable de Recursos Humanos de UNVI, Unidade de Vehículos Industriales, graciñas por acompañarnos. Grazas. Francisco Vázquez, vicedirector do Centro Integrado de Formación Profesional a Carballeira de Ourense, grazas tamén. Pues gracias a ti por invitarnos aquí. E César Fernández, vicepresidente da Deputación de Ourense, grazas por acompañarnos. Moitísimas grazas a vos. Grazas aos tres, Radiografía hoxe o emprego, neste caso da man da formación profesional. Grazas, como sempre, pola súa atención.